Buenos días a todas las personas que quieren acompañarnos en este acto cívico y reparador. O trabajo de ARMH tiene dificultades. Son muchos los días de busca en archivos, en la procura de documentación. Muchos los días de hablar con familiares y vecinos. Para tratar de atopar a todas las personas desaparecidas. La Asociación por la Recuperación de la Memoria Histórica fai un trabajo minucioso en un proceso de exhumación con arqueólogos, técnicos e historiadores cun labor voluntario, sin ayudas económicas. Só coa aportación de socios, pero con mucho afecto e para a reparación e aplicación dos derechos humanos. Todo compensa para poder chegar ata aquí, a actos como este. Hoxe súmanse outros 4 nomes máis á lista de 1.400 víctimas do franquismo que a Asociación ven recuperando dende o ano 2000. Outra fosa que non esquece e lembra, como xa o fan as outras 18 exhumadas en Galicia, un total de 53 corpos que volven aportar o seu nome coa honra e dignidade que merecen. A solicitude das familias, a Asociación para a Recuperación da Memoria Histórica procedeu o día 24 de outubro de 2016 á recuperación dos corpos enterrados na foxa común do Abro de Paramos, no Val do Dubra. Hoxe realizamos a entrega dos restos a esas mesmas familias que nunca perderon a esperanza. Damos agora a palabra a un músico e poeta, Mero Iglesias, quen sempre nos acompaña nos actos de memoria e reparación. Vieron en exércitos formados por lingleiras, todos uniformados. O paso firme da vinganza, chegaron, coas botas estrollando os pazos, sementando escuridades, sementando novos medos. O seu duro paso rígido e marcial deixaron tan só soidades, licuadas en prantos, unha poeira de pólvora queimada. No medio daqueles ollos que miraban aínda os horizontes e as débedas en vaguas, de dor, de silencios. Todas as débedas sin pagar, impunes e nocidas, dispararon lavaradas do seu rancor no crisol da vida, no fogar da casa, entre os nosos nenos, no colo das nais que ainda soñaban erguer primaveras e alboradas, daquelas máis cheas de luz, preñadas de cores, confiadas aínda naquel tempo cedo, nos corazóns dos que marchaban lonxe buscar pan e outros horizontes, no alén dos soños brancos. E deixaron fume tras do seu ollar gris, da súa mirada de sombras, entre o lume dos seus odios. Neses eidos nos que o tempo pasa lentamente, ou non pasa, e está sin ocupar espazo en propiedade. Como un día será, e desde ese día seremos. Quixeron valeirar de virtude a esencia das persoas pretendendo arrancar dos nosos rostros a luz branca da esperanza e arrebatar dos nosos corpos aquilo que nunca puideron, as ideas que son nosas, as que nos temos coa certeza de vencer, coa certeza de cambiar o mundo, para que sexa mellor e máis xusto, máis capaz e igualitario. Tamén máis nós, porque non esquezades, aínda andan impunes poñéndose entre eles medallas nos mausoleos do terror, nos mausoleos cheos de infamia. E teremos que renunciar mesmo á nosa paz mentras as nosas e os nosos non descansen na súa paz.
aquela que lles pertence na memoria agradecida dunha sociedade libre. Teremos que renunciar a nosa paz ata acabalos, ata acabar o orgullo de sermos para sempre quen somos e en dignidade. Moitas grazas. Hoxe é o día da entrega dos restos de 4 loitadores pola liberdade. 4 de tantos. 4 de tantos que seguen a faltar. José María Castelo Mosquera, Manuel Pena Camiño, Vicente Peña Tarrasa e Manuela Teiga volven coas súas familias. Pavo, recibimos neste momento a José María Castelo Mosquera. Manuel Pena Camiño. Manuela Teiga.
Eu quixera empezar basicamente agradecendo as familias que estén aquí hoxe, eles que foron os que sufriron durante todo este tempo, máis que ninguén, a perda dos seres e tamén a desvalorización desas persoas, e que hoxe queremos basicamente resarcir en alguna medida. Eu pediría un aplauso fuerte, leva moito tempo esperando, demasiado tempo. Tamén quero agradecer o traballo realizado pola Asociación de Recuperación da Memoria Histórica. Eles foron realmente os que moveron todo isto para que fora posible a exhumación dos restos mortais. En especial, lógicamente, a Carmen Rodeja, pero tamén a todo o equipo técnico que estuvo facendo os traballos e que o fixo con a sensibilidade e con a calidade que realmente constituiu no acto coa súa pedagogía exercida cos veciños un feito humanitario no que participou toda a poboación que quixo e foi moita, e por iso a eles tamén agradecerlle o seu traballo. E só dúas palabras en referencia ao acto. A presentadora acaba de dicir que é un acto reparador, de reparación. Tamén ten que ser un acto de recuperación de honores, de recuperación de honores, porque estas persoas que están aquí hoxe, os restos e os restos, foron persoas que pelearon, que defenderon a legalidade e os dereitos democráticos. Foron persoas que estaban dentro da legalidade e que foron reprimidos, mortos, e que moitas veces non lle quedou máis remedio que tirarse ao monte para poder simplemente vivir, e ao final terminaron morrendo. Eles non foron os malos. Temos que darlle volta a un relato que nos construíron, a un relato equivocado, basado na mentira, no engano e tamén na represión. Todos nós fomos vítimos dese engano, as familiares tamén seguramente. A todos nós nos fixeron creer que esta xente era xente malvada. E non é certo, non é certo. Eles ten toda a legalidade. Quen non tiña legalidade foron os que os asesinaron. Por iso hai que rendir honores, hai que devolverse o dereito. Temos que basar a historia sobre a verdade. Non hai reconciliación se non hai verdade. Por iso isto é un acto de verdade. E claro que fa falta datos como estes. Ten cada día máis sentido, pero non son actos de revancha, non son actos contra ninguén, son actos para reconciliar e para darte a cada un o que é seu. E, por tanto, os honores hai que devolverlos a que nos tiñan. Moitísimas gracias del nombre dos veciños por recuperar de Paramos, da Iglesia de Paramos, estes restos mortais, porque son vosos e deben ir a outro lugar. Moitísimas gracias por eso tamén. E por último, pues, quixera que este acto pues, servira de modelo e simplificador, e tamén facilitador para que outras fosas que hai por aí, miles de fosas, miles de personas que siguen estando enterradas, pois que sea fácil, ou que sea algo máis fácil, e que as institucións se impliquen moito máis na detección de medios, para que algo tan humano como recuperar os restos mortais se facilite e se den recursos e se realice realmente unha auténtica recuperación e concordia de xente que pagou o que non tiña que pagar. Así é como se fai o país, e así é como se fai as cousas, e non é ningún tipo de revancha, como acabo de decir, é solamente conciliar, devolver a cada un o seu, e nada máis. Moitísimas gracias por participar neste acto, eu creo que é un acto de ben,
de reconciliación, de recuperación e de paz. Moitas gracias a todos. Bo día. Eu teño que dicir que, personalmente, cando un bo veciño meu e bo amigo meu, Xosé Manuel López Tuñas, que moito ten que ver que hoxe estemos aquí, me comentou que íbamos a empezar, que íbamos a empezar co intento da sumación destes catro corpos, eu, personalmente, non estaba moi convencido de que hoxe podésemos estar aquí sentados. Non estaba moi firme. Sabemos, como ben dixo antes Antonio, unha parte boa da sociedade, pois o reticente que a este tipo de actos, o negativo que é este tipo de actos, non as tiñas todas o amigo. Esa parte da sociedade que hoxe, tristemente, non está aquí, para que podese ver que este acto é simplemente o que é, a entrega de catro corpos, de catro restos a catro familias, non é nada máis que iso, non se saca bandeiras en contra de ninguén, nin proclamas en contra de nadie, simplemente é iso, o mínimo que se debe facer con estas catro familias que hoxe están aquí. Esa parte da sociedade temos as administracións, as institucións, moito que traballar, moito que educar, e, sobre todo, moito que facer que empaticen ca outra parte. Quédanos un mundo para facer entender a esa parte da sociedade que o que hoxe se fai aquí é o que hai que facer con calquer veciño ou veciña do mundo, con calquer ciudadán do mundo, o mínimo que temos que facer como sociedade. No siglo XXI, un país a cabeza da Unión Europea que siga tendo veciños e veciñas enterrados nas cunetas en algún sitio que non se sabe onde, como pode ser o caso da outra familia que nos está aquí presente en un digno directo, é moi triste. Está claro que algo nos falla e que algo como sociedade non fomos capaces de facer, non somos capaces de facer. Pode ser a transición no seu momento que se fixo, pode ser outras circunstancias, pero algo falla. Que sigamos nestes tempos, con veciños e veciñas enterrados nos camiños e nas comunidades e que algo falla nesta sociedade. O de hoxe é simplemente, como dicen, xustiza. Xustiza que se peche a historia destas catro persoas, por fin, e que se peche como cada unha das súas familias queira que se peche. Sin que nadie máis teña que decidir como se fai ese peche. É un día emotivo, como non, non vai ser menos para ser emotivo. Esperemos, como dixo antes Antonio, que este acto sexa un exemplo a seguir. Esperemos que outras administracións, concellos, asuntas, estados, diputacións, tomen o exemplo que se tomou modestamente por parte de ambos concellos de axudar en todo o que se nos pediu, en todo aquilo que pedimos que a asociación que tan bo traballo fai e tan tanto e bo traballo fai. O concello noso pouco aportou, pequena axuda, confío que fose a suficiente para que hoxe estemos aquí presentes, pero se houvese algo máis que aportar, algo máis tínhamos que aportar. Porque, repito, non me canso, o dato de hoxe nada máis que un acto de xustiza. E nada máis, os que salgades aquí, comentadlle aos veciños, hoxe vendo, non sei se hai partido ou non hai partido, pero se hai partido, vendo partido, xogando a partida na calle, nas conversas, que o de hoxe é simplemente un acto de conciliación, é un acto de xustiza, que non é un acto contra ninguén, e que calquer veciño, supoño que usted, que o seu pai, o seu tío, o seu tío avó, a súa tía avoa, estivese enterrado donde a familia decide, non donde outros deciden no seu momento, e donde as administracións a veces non facemos nada para que isto continue así. Nada máis, muchísimas gracias, é un placer estaros aquí, e gracias polo convite, Antonio e a asociación. Gracias. Buenos días para todos, señoras y señores. Eu estaba con meu abuelo estendendo no abono nunha finca, moi cerca do tiroteo. Da carretera de Paramos, de Portomolo a Santa Comba.
Aí foi onde se empezou o tiroteo, cando entraron no val de Dura, nos terrenos de val de Dura. E, entonces, eu queria marchar. Tinha 14 anos, e dava uma eu bueno, meu pai não tinha medo, toda a sua vida fora caçador, e bueno. Pero eu sim, e dixo-me, não, mira, vamos acabar, porque se não acabamos, temos que volver outro dia. É como não vai ser nada, e já não vem que estamos trabalhando. E estes tiroteus, hai tiroteu para diante e para trás. Estes, aí, entre nós, hai uns enemigos. É, uns devem ser a Guardia Civil e outros eles. Bueno, acabamos. Tenía vacas. E no meio do caminho, nós de um lado é a Guardia Civil do outro. Sim, não sei, Guardia Civil ou mais. É, se nos contaram o historial todo. Bueno, deixamos aí em riba quatro tirados, enemigos nuestros. E avant, dos carros en el monte, para traerlos. E agora vamos a la aldea para hacerle guardia, a turnarse e hacer guardia. E hai que buscar as señores para ir a la justicia de órdenes, que tengan caballería. Na nosa casa había cabalo, e ali na do vecinho tamén, pero non tiña ganas de emprestarlos. Imonos, pois foron. Cando foron ben. Que foron, había día, foron a campo, era xuzada en campo ali. E cando viñeron, collínos a noite. E mentes que non chegaron aos territorios do Val de Dura, traían medo, non polo que quedaban mortos, polo que puderan aparecer. Pero viñeron, entraron nos Val de Dura, no terreno do Val de Dura, eles se alegraron o porco e viñeron, todo de noite. O outro día, estuvemos de guardia a turnados de noite velando. E outro día, dixe a Guardia Civil, hai xuntarse mañán para vir as sepulturas. E, a máis, tedes ferramenta. Bueno, e temos que falar de Gura. E ten que vir o corpo inteiro, medir a sepultura, o ancho que ten que levar, porque dous estaban aquí e dous estaban de cabeza, de parte. E para o único cura, o carpinteiro, a máis dous as medidas da fosa, e dixo o cura ao carpinteiro, António, esta xente non se pode enterrar en sagrado. Hai que enterrá-las para trás da porta pequena. Dixo o António, bueno, veo o carpinteiro, mediu-nos a fosa e estaba. Fixemos a fosa. Acabamos de facer a fosa entre vecinhos, uns gravamos os outros, e entón marchamos con ele. E á tarde volvemos por treos ao cementerio, estaba a casa natural, ali por baixo, a casa da fábrica, e cargamos o lombo e patrei para arriba. Pero, antes de marchar dali de noite, cando puxemos os catros de parte, nos mandou a Guardia Civil, que viña nos carros, a señora quedou aquí con un bulto. E foi o Guardia Civil a iso. Será unha postura mala, porque non estaba un prefecto, bueno. E xa estaba entalado, porque isto foi no mes de marzo, e no mes de marzo, se enfriou o tempo, e ele máis. Entonces, fui un guardia civil e mirou. E a señora tiña unha bolsa aquí ao pescoço, como roubaban antiguamente os tratantes para pagar o cando nas feiras ou as tratantes, con cordel ao pescoço. E mirou-lhe e tiña ali 100 pesos. E dixo que o carpinteiro que fixera as caixas, a máis onde comprou as puntas a dos carpinteiros e dixo-lhe, bueno, pois agora imos cobrar todos. Imos cobrar as puntas, as tablas do serradero
é o traballo dos carpinteiros e os enterradores. Pero que a Guardia Civil é a do 100 pesos. Se te aviso, non o vai. Outro día enterrámoslos e tapámoslos e se te aviso, non o vai. Que eu sepa, nin os carpinteiros, nin a frantería das puntas, nin os serradeiros da carreira, cobrou nada por nada, porque tivamos a misa calquera deles, destes que estou falando deles, e ningún dixo, eu cobrei. É cobrar? Non. É cobrar? Non. É cobrar? Non. Isto é o que sei eu. Na parroquia de Paramos, de Val do Douro. Isto é o que sei eu. Estamos aquí en nombre de meu pai Ramón Fernández Vieito, sobrino de Erundino Vieito Baña. Debido a súa delicada saúde, non puido participar de forma máis activa tanto no proceso de exhumación como no acto de hoxe. Pero eu intentarei transmitir o seu enorme respeto polos homenaxeados hoxe e polas súas familias. E tamén o enorme sentimento de gratitude hacia todos os membros da Asociación para a Recuperación da Memoria Histórica. Ben, en primeiro lugar estamos aquí para acompañar as familias de José María Castelo Mosquera, de Manuel Penacamino, de Vicente Peña Tarrasa e Manuela Teiga, para así poder manifestarlle todo o noso respeto. Non podemos negar que o recibir a noticia de que o noso tío Erundino non era un dos corpos encontrados na fosa de Paramos le damos unha grande desilusión. Principalmente meu pai, porque él daba casi por segura a teoría de que él estaba aí. Pero tamén é certo que de inmediato alegrámonos, e alegrámonos pola outra familia, porque ao igual que nos estaba esperando ansiosa unha resposta positiva. Tamén porque esa persona que parecía como descoñecida agora por fin xa lle podía, xa tiña nome, non? O segundo motivo que justifica a nosa presencia neste acto é participar na merecida homenaxe que hoxe deben de recibir todos os represariados vítimas da dura e cruel represión do réxime franquista. Non quero deixar pasar a oportunidade de nombrar aquí a outros membros da miña familia que tamén foron vítimas da represión. A Carmen Vieito Baña, irmá de Erundino e miña avoa, unha muller valente e de firmes ideais, e a meu avó Herminio Fernández Vieito, un home bo, bondadoso, que tamén estivo no cárcere deixando na casa a 5 fillos e a miña avoa. Por todos eles, polas familias, vítimas colaterales, hoxe estamos aquí nun acto solemne como se merece. Por último, queremos toda a familia expresar o enorme agradecemento a todos os membros da Asociación para a Recuperación da Memoria Histórica. Gracias, Marco, gracias, Alejandro, e todos os que traballáchedes na fosa de Paramos. Gracias a Carmen García Rodeja e a Manuel López Tuñas, dúas personas fantásticas. De corazón vos digo que foi un orgullo tervos coñecido e compartir con vos mesa e charlas na casa de meus pais. Gracias polo vosso tempo. Gracias tamén a Cándido, Manolo e Pepe Iglesias polo vosso interés, pola vosa colaboración e pola acompañarnos na nosa búsqueda. Gracias aos veciños de Paramos, aos concellos de Negreira e Val do Dubra e a todos os presentes aquí. Os familiares de José María Castelo Mosquera, Manuel Pena Camino,
Vicente Peña Tarrasa y Manuela Teiga, o noso sentido abrazo. Remato cun desexo de xustiza. Desenterremos o silencio para coñecer a verdadeira historia, non a historia que nos quixeron impoñer para así xustificar os crímenes dun réxime dictatorial, senón a verdadeira historia. Desenterremos a esas mulleres e a eses homes xenerosos que loitaron pola liberdade e sacrificaron así a súa vida. Recordémolos e agradezcámoslle a súa loita valente. Gracias. José María Castelo Mosquera, che para a familia, naceu en setembro de 1908 en Xesta, Viñas, Oleiros. Os seus pais foron Manuel e María Antonia. Tiña 4 irmáns, Rogelio, Manolo, Asunción e Isabel. A súa irmá Isabel era a miña avoa. Tiña 14 anos cando ela naceu. Aos 17 casou con o noso avó José Manuel. Antes da guerra, Che era albanel, simpatizante da esquerda e estaba afiliado á CNT. En 1939 foi chamado a filas, pero non se presentou e permaneceu fuxido ata ser detido. Como consecuencia, foi declarado desertor en tempo de guerra e impuxéronlle un recargo de 4 anos de servicio en África. Sen embargo, houve un indulto xeral e a súa pena reduciuse. Che tivo que pasar 2 anos, entre 1941 e 1943, nos batallóns disciplinarios de soldados traballadores números 29 en Abacolla e 49 en Madrid. Nos informes daquel tempo non constan castigos, nin permisos, nin pagas. Era cualificado como un individuo de boa conduta moral pública e privada. Os seus bens materiais eran os que constaban na folla de prendas, algo de roupa calzado, un prato, un vaso, a culler, non tiña roupa de abrigo. A única foto que temos del é a do seu expediente de Lavacolla, un home extremadamente delgado, queimado polo sol, avellentado. Mira ao fronte, sen medo, con determinación. Non ten mirada dun vencido, senón de un que di: son un home libre, a loita non terminou, xa veremos. Na súa debilidade parece forte. É un home con vontade, pero posto o límite polas circunstancias da vida. Hai uns cantos nomes que foron importantes para él e para entender a súa historia: Lavacolla, Carmiña, Manuel Bello e Isabel. Lavacolla foi o seu campo de concentración. Segundo os informes e testemunhas, as tropas franquistas confinaron a los trabajadores en unha antigua fábrica de curtidos. El hambre, los malos tratos, la precariedad de los alojamientos, el hacinamiento, la falta de higiene y la proliferación de piojos y enfermedades fueron características comunes a todos los recintos. Carmen Temprano Salorio, Carmiña, foi o amor de súa vida, a muller que o acompañou no seu destino. Antes de portarse ao monte, ela traballaba na taberna dos seus pais en Iñás. Formou parte da 4ª agrupación galeñeira no destacamento Eibe. Caeu ferida nun enfrentamento coa Garda Civil en Beldoña Abegondo no ano 1948. Os dous morreron no mesmo logo de que a Garda Civil descubrise o seu agocho nunha casa de Zas Negreira. Está enterrada no cemiterio de Aro. Che, na cadilla, era coñecido como Casteliño ou Doutor. Incorporouse en 1943. Dende 1945 foi xefe do destacamento Manuel Bello, integrante do Grupo Volante A da 4ª Agrupación do Exército Guerrillero de Galicia. A Garda Civil apareceu por San Pedro de Nós na casa onde os meus avós Isabel e José Manuel vivían cos seus 8 fillos e a bisavoa Celestina. Registraron a casa e marcharon. José Manuel era o home máis bo que a miña tía coñeceu en toda a súa vida. Isabel
Era unha muller forte, valente e traballadora. O día que se encontrou máis desamparada foi no verán de 1936, cando o seu bebé Pepiño enfermou de meningite e ela andaba na procura dun médico, mentras nas rúas da Coruña andaban pegando tiros. A miña tía era unha nena de 10 anos que nunca topou noutro sitio a xenerosidade coa que se vivía na aldea durante aquel tempo. O que había compartíase. Na cociña había reservado sempre un prato disposto para que naquel aparecera pedindo comida, fora coñecido ou non. E se era descoñecido, sentábase á mesa cos demais. Probablemente Isabel esperaba que aqueles que atopasen a Che no seu camiño tamén foran xenerosos con él. O 5 de marzo de 1949, a casa onde estaban acollidos Che, Carmiña, Manuel e Vicente e Zas Negreira foi rodeado pola Garda Civil. Eles gritaron e terminaron morrendo. A Asociación para a Recuperación da Memoria Histórica proporcionou os seus informes e o sumario. Realizaron as exhumacións dos corpos e as probas de ADN para a súa identificación. Esta historia, con tantas mortes violentas, supón unha conmoción para nós. Por evitar o exército e a guerra, tivo que pagar con 2 anos de traballos forzados que non serviron para reinserilo, senón para excluílo, porque naquela sociedade non deixaron un sitio para él. Foi un home coherente, comprometido coas súas ideas, a súa xente e o seu país. Foi un soñador que non puido ver como o seu soño se realizaba. Por iso esta recuperación da memoria fai da xustiza que non tivo en vida. Moitas gracias a todos. Sí, me emocioné tanto. Non sei Margarita, sei Ana Miguel e nada, eu traía un discurso preparado, pero así que os voy a hablar así, nada, solo para daros las gracias y deciros que estamos aquí en homenaje a mi abuelo, a su hija, mi madre, todos sus nietos, sus bisnietos, porque aunque siempre dijeron de él que era un bandolero, no era un bandolero. Era un hombre que luchó por sus ideales y le venimos a rendir homenaje hoy a él. Bueno, quiero disculparme por no hablar en gallego porque yo no estoy muy afeita a falar. Bueno, estoy acostumbrada. Y nada, daros las gracias a todos y a la Asociación de la Memoria Histórica por haber recuperado los restos y nada más que agradeceros a todos el estar aquí y nada más. Eu son fin a neta de Vicente Peña Tarrasa. Estou con miña nai, a tía, a súa filla, coa súa neta, Fiodora. Somos as 3 mulleres que asinamos o informe diante da ONU para recuperar os corpos das persoas desaparecidas involuntariamente. En este longo proceso de sumación dos corpos, análise de ADN, pois naceu outra xeración, Aldar. Entón, quero estar aquí 4 xeracións para que vexades, para que poñades cara a dona familia. Tivo que fuxir o monte a raíz da represión pola folga de aceite do ano 46. E mataron nestas terras no ano 49, despois de estar ese tempo facendo parte do exército guerrilleiro de Galiza. A familia non tiña medios, non tiña diñeiro, non poido ni sequera vir hacia aquí a ver o sitio ni recuperar o corpo. Sabemos que neste momento de estar aquí, de estar recuperando estes restos, que temos que facer agradecementos a moitas persoas, a moitas. Permitidme que o primeiro agradecemento sexa para Xan, o meu home, que sempre estivo aí, que sempre nos encoraxou e apoiou para seguir adiante.
acción para a recuperación da memoria histórica que interesouse inmediatamente por este caso. A todos os profesionais que estiveron escavando o corpo con tanto cuidado e agarimo. Os profesionais que tamén, pois voluntariamente, gratuitamente, pois admitiron analizar o ADN. Os alcaldes de Negreira e de Valdodubra, que tamén apoyaron, financiaron cando outros poderes públicos preferían mirar para outro lado. Tamén a un sindicato de electricistas noruego que pon diñeiro para poder desenterrar os represaliados da Guerra Civil e da represión posterior no Estado español. A quen debe moita, moita obriga esta familia e os veciños e veciñas de Paramos. Non só naquel momento, cando estivemos aí 2 anos na sumación dos corpos, enterámonos de que non vos deixaron sós ninguna hora, que os velaron, que os veciños e veciñas realizábanse para velarlos, para estar con eles. Soubemos o das caixas, sabemos que construíron esas caixas. Miña nai puido estar con unha persoa, con un veciño, que daquela tiña 19 anos, e lle dixo que el estivera velando os corpos. Estivo con outra veciña que dicía, sí, eu tiña 4 anos, pero lembro meu pai facendo as caixas. Pintaronas de vermelho. Non se podían imaginar que grande homenaxe. Meu avó dicía a familia, se me matan, enterrádeme en calquera sitio de Galiza, pero envolto na bandeira vermella. Non soubemos que realmente estivo arroupado por esa caixinha pintada de vermello. Agradecemos moitísimo a veciñanza. E mesmo, hai 2 anos, non podemos esquecer que rompimos o cemiterio. Era pouco antes do Día de Defuntos. O cemiterio onde tedes os vosos restos queridos para que nos puidésemos recuperar os nosos restos queridos. Non houve ninguna protesta. Temos veciños e veciñas de Paramos o que dixen, debemos moita obriga. Queremos facer un outro agradecemento. Este agradecemento é para a miña nai, a tía. E con este agradecemento quero simbolizar a toda a xente que representa a transmisión oral. Porque miña nai é unha muller valente que nunca calou e sempre, sempre nos dixo, desde pequenos, a historia do noso avó. Sen medo, nen vergoña. De pequenos, non entendíamos moito. Pero despois, pasado o tempo, cando fomos maiores, cando puidemos ler máis, puidemos encaixar perfeitamente esa peciña pequena, esa microhistoria do noso avó na historia xeral. E si, daquela comprendemos. Todas as persoas que non teñen medo e falan, recuperan a memoria e fan que moita xente que foi represaliada, que foi morta por un mundo máis xusto, máis libre, non se conviertan só en sombras. Necesitamos recuperar. Moita xente.